falar con usté. Escoítote. É que... Mamá, papá, teño que dicirvos unha cousa. Dime, cariño. Isto... Bueno, que... Xa non son virgen. Dios mío, Dios mío, Dios mío. Pero ti estás torante. Ti estás segura do que dís? Esa educación que che dan, sí. Facer isto dos teus pais debería darche vergonza. E tan nova... Se che daba vergoña contarle ao teu pai, podíasmo contar a min. Nos vais ensinar educación a tua filla, ti, non? Cala, José, cala, que ti non é o mellor exemplo. Mulla, con tanto vestiño que lle compras asustadiño e tal, vai provocando, parece unha forza. Cala, José, cala, que ainda vamos ter. A mí non me repites, Lurpia. Lurpia? Sí. Lurpia como as que lles pagas ti, como as que andas ti con elas. Putero, que eres un putero. Tito leaches. Pero que pensas que son parda? É logo quen che lava a roupa? Eu? Quen che quita o cheiro de perfume barato das camisas? Eu? Debes pensar que son parda ou que? Cuido que xe está facendo mal o viño, eh? Non, o viño faixe mal a ti. Faixe mal a ti. Borracho. Eres un borracho. A mí non me fales así que me quento, eh? Eres moi home para mallar en min. Pero non eres tan home para pedir os cartos de aluguer o carniceiro, que ese sí que é un home, non ti. Non me botes en cara, xa sei que tes a todo o edificio moi contento, Ai, claro. Ti que pensas que isto é gratis, son? Os chuletóns son gratis tamén, os solomillos son gratis tamén. Pero ti que pensas, ainda menos mal, porque co que ganas ti... Ou debes pensar que o pescado é gratis tamén. Agora entendo como cando chego de ver o fútbol cheira tanto a pescao nesa casa. Prea. Puta. Cabrón. Silencio. Cabronazo. Silencio. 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 Eu solamente vos quería dicir que este ano xa non son virgen no Belén do colexio, senón que este ano tócame ser vaca. Pasa más al cariño.